Benvidos a Todo Mal, o programa que había que mandar para Abu Dhabi. Cabeceira. Todo mal. Todo Xulio? ben? Sí, todo ben, todo de puta madre. Porque fai sol, e cando fai sol poñome ainda máis rojo. Me encanta el sol, como me gusta el sol. Me follaría el sol. Pois eu tamén estou bastante ben, con ganas de emigrar a Australia, que por certo vou aproveitar esta oportunidade que me brinda internet. Se alguén conoce a alguén que vive en Australia e me quere levar para lá, que me avise. Non che queren na túa casa, van te queren en Australia. Eu que sei, pero a diferencia é que en Australia ninguén me entende o que di, entón non molesto. Non molestas máis aínda, porque é ruín. O sea, sigo tendo este tono de voz desagradable, Claro. pero non me entenden, entón, bueno, non molesta a ninguén. Van te apuñalar o segundo día porque pensan que o estás mandando a merda, pero bueno. Da igual, que se alguén conoce ou vive en Australia que me leve pala, vale? Sí, Hoxe temos un acompañante, Leo, sí. facendo a súa actividade favorita que é dormir, No, tío, vean. Que fai, Leo? comer e despois dormir. No, que fai, Leo? Que fai Leo? Cando está a gente está deitado, que di sempre. Que está facendo? Está facendo esterco. É verdade, olvídame das miñas propias frases. Bueno, hoxe temos un programa, Dios, é un super innovador. Super innovador, pero antes de nada quero ler uns mensaxes que nos están mandando os nosos maravillosos followers que mandan uns mensaxes preciosas. Joder, queren que comentemos cousas, eu vou comentar as cousas que nos mandan. Vale? Ajá. Entón, primeira mensaxe que nos chegou, vale? Unha rapaza que se chamase, vou dicir o nombre en anónimo, Vane Punto, di: Bos días, teño unha suxerencia. Chegamos á casa de miña avoa e rompeulle o reloxo da cociña. Non me digades que isto non é por 100% da boa galega. Chamámoslle o reloxo aforcado. Algo faría. Seguro que a vos se vos ocorren mellores cousas. Vouche enseñar a foto. Eu non entendi nada. Desde Vanessa, eu... A ver, vouche compartir a foto. Vale, pois Vanessa di que chegou á casa de súa avoa e veu un reloxo da cociña roto, pero que súa avoa reconstrueu e chámalle o reloxo aforcado. E mándanos a foto que é un reloxo bastante raro, por certo, que está colgado dunha especie de É un cordóns de cuervo. atar os zapatos, está enganchado a un... Como se chama eso que se clava na parede? Un multiusos. Dosar. Multiusos. A mí fai-me gracia que a pobre... O sea, a pobre señora colgou o reloj e, que loca. Ahora fan unha ponte colgante e todo. Que genio, que grande, que bonito é. Pois este é o mismo. A señora fixo un reloxo colgante. Yo le doy... No, o que nos di Vanessa, ou Vane Punto, depende se queremos dicirlo en anónimo ou non, é que a nós igual se nos ocurren mellores cousas con este reloxo. A mí o que se me ocurre é que se é un reloxo de cociña, pois que vexas cando é a hora de comer e comas. A ti ocurre algo. A mí o que se me ocorre é que ese reloj está moi ben pensado. Porque ti imagínate, eres a boa, non? E porlle a ti as túas lentejas ao neto. E dixe, nas quero comer, cóllelo polo cordón, empezas a dar voltas e alas. Ademais que non sei se ves que o reloxo está rodeado por como un plástico non transparente. É cinta aislante. É cinta aislante. Claro, É que os avós son moito... Os avós son moito de todo o que hai na cociña poñerlle plástico. O mando do televisor con plástico, que despois queda todo o aceite, toda a grasa no plástico, e vas cambiar para Telecinco, polo que sea. Está todo raxento. Pola pinta tamén lle gustou poñerlle aí un pouco de plástico ao reloxo. Que, por certo, un reloxo que lle... Sí, pero é un reloxo que eles chamanlle o reloxo aforcado e chamaríalle o reloxo Clara Chía, porque é un Casio. Un Casio dun tamaño ben considerable, por certo. Non é un reloj de muñeca, Carla. É un reloj normal. É un despertador. A mí parece guai nunca pensar ter na cociña un despertador. Creo que é útil. É útil.
porque pitar dúas e o que acaba de clavar de pitar non tía dentro da cociña, non come. A tomar polo cu. Está ter que andar E tamén está guai para as sobremesas, que hai veces que é como, mira, son as 5:30 da tarde, eu por mí xa estaría esta broma, vamos cada un para a súa puta casa, e que se queres un puto chupito, bébelo na taberna. E non vai por ninguén, que o meu cuñado lo adoro. Mil amores. Bueno, esta é a primeira mensaxe que nos chegou, espero que xa resolvermos esa dúda. Vou ler máis mensaxes que nos chegaron dos nosos maravillosos seguidores, que son maravillosos, non quere dicir que hai algún que estea un pouco petado da cabeza, pero vainos moi ben. Vale, unha mensaxe que nos chegou estes días. Este está nun comentario dun vídeo. Pon El Perinque. Ese é o nombre que está, non sei. A ver, fora do tema. Pareceulle que o vídeo non tiña nada para comentar. Podedesme dicir como conas se escribe o rir en galego? Ja, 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 non. Non é, xa que non temos o xota, non. É que levo moitos anos fora de Galiza e cando falo con alguén polo WhatsApp en galego faiseme raro o ja, ja, ja. O ja, o sea, o ja, ja, ja con H. É o xa, xa, xa. Facédeme un vídeo corto disto, por favor, a ver que di a xente. O sea, como se escribe chama fulano? ja, en galego? Como se chama fulano? El / Perinque. Perinque. Pon emojis, como facemos todos, me cago en Dios. Que tanta problemática. E ademais, seguro que te estás rindo e non che fixo gracia, riste por compromiso. Así que, fuera. Eu creo que só hai unha forma de rirse que é a máis perturbadora de todas, que é cando alguén lle pasa un chiste e che grava unha nota de audio facendo pono como queiras, pero non fagas eso, por favor. Ou se non, se queres ser galego, non tens que poñer jajaja. Tens que responder con outra broma sempre, con outro chiste. Claro. Porque o galego nunca se rí. A un gallego fazlle unha broma e non disfruta da broma, di, teño que superala. Por eso non existe o jajaja en galego. No. Porque sempre queres superar. Superar. Así que xa está solucionado outro tema. Bueno, eu diría que, gustaría dicir que a Real Academia Galega propono con H, como os ingleses. O que sea. Pero, bueno, é como rise para dentro, non? Bueno, pois... non sei. Non te preocupes porque non te llamas J, tampouco temos ave, e vai, non bastante ben. Outra mensaxe que nos chegou, Manoliño, di, tiña que falar algo con vos. Eu pensei que era, sinceramente, darnos unha subvención ou algo. Merecémola por aguantarte. Merecémola moitísimo. Pero, bueno, entón dixenlle, dalle, en plan, se é unha subvención, queremos. Pero, di, lonxe do que eu pensaba. Non estou de acordo en que San Valentín sea o 14 de febrero. Era mellor o 2 ou 3 de noviembre e sempre hai máis flores no container do cementario para regalar e aproveitábanse ben. Bueno. Hostia, isto son plazos de... O sea, desde febreiro ata noviembre. Que era retrasar o San Valentín. Como se chama tipo? Que mensaje? Manoliño. Manoliño. As flores de difuntos. Vas ao contenedor, cóllelas, gárdalas no congelador e sácalas o día 13 e están como el primer día. É o que se leva facendo toda a vida. E se non, jardas as de difuntos, porque a San Valentín hai veces que... a que lle tens que regalar as flores e está difunto tamén. Pero bueno, non pasa nada. Non, recordemos, non regalar flores, regalar cousas de comer. Sí. Vale, as flores non sirven para nada. Quen quere? Unha flor. Unha caixa de Kinder Bueno. Opa! Ven pa aquí, moncho, que te voy a deshacer a seso. É bueno, que a mí parece moi ben. Quero dicir, porque este chaval ten unha preocupación na vida. E dixo, podo mandala á ONU, podo mandala á Xunta, á Deputación, á Protección Civil, podo mandalo a Bamboleo, podo mandalo a moitos sitios, e decidiu mandarlo a nós, así que síntome super responsable disto. Sí. Así que vamos a, non sei, a quen habrá que escribir. A ninguén. Isto levámonos nós agora. Isto levámonos nós. Pois xa está, pois, quero dicir, Manoliño quere que o 2 de novembro sea San Valentín, pois para mí o 2 de novembro é San Valentín a funcionar. E o 14 de febrero, o día de ir tomar polo cu todo Dios. Venga.
Xa era, si eres homosexual, non? Así que xa, bueno, listo, solucionado. Outra Venga. cosa. Ti vas facer o mínimo, se a 14, se a 2, así que non che cambia nada. Vale, outra persona mandounos unha mensaxe, a min concretamente. Cando celebramos os 20.000 seguidores, puxome unha mensaxe que di: "Podesme facer música romántica?" Sí, Porque me parece claro. precioso. Sí, música romántica. Sí. Mami, llegó tu papi, dispuesto para darte calor. Mami, llegó tu papi. Que tal? Vale, ahora tens que seguir así mentre se leo a mensaxe. Vale, dalle. Que é por ti, joder. Ou non ves que Telejaita cando estaba con Brais do Val non tiña nin a mitad de seguidores? Moi ben fixo en cambiar. Agora son como Roberto Vilar e Touriñán dos streamers. Non se pueden ver. Isto todo era para fardar de que de que che vai máis mellor contigo, son? Era todo isto a meterlle mierda ao pobre do Val. No, eu o que quero saber é que opinas que... Sin facerlle mal a No. ninguén. Máis que ao seu calzoncillo. Quero saber que opinas de que che comparen con que ti e Brais do Val sodes o Roberto Vilar e o Touriñán dos streamers. Vamos a ver, non é comparable, non é comparable. Non é comparable porque non tedes un peso. Pero fora disso... Non se dividen, non se dividen cartos. Nós facíamos outro tipo de contido, nós facíamos comedia. Comedia. Comedia tamén cacho muda, que nadie se escoitaba rías. O que villamos eu e do Val foi algo que quedará na maxia dos quedaron imaginario colectivo dos que o viron, que pode ser un dos hitos da comedia de Galicia. Foi... Sí, a ver, viron dúas ou tres personas a lo sumo. Dúas sí. ou tres personas que están agora mandando mensajes porque quedaron fuertemente impactadas. Pode ser do mellor que se fixo nunca en Galicia e, claro, o que o veu quedou impresionado e o que non veu, pues, arrepentirase toda a vida de non ter entrado. Que llevamos, vale? En Roberto Vilar e Touriñán habría que repartir os papeles e se hai que repartirse entre Roberto Vilar e Touriñán, eu prefiero ser Paco Lodeiro. Paco Lodeiro, tiene un color de piel bonito, canta, baila, guapo, sabe xogos de palabras, a mí me gusta Paco Lodeiro. Entón, confirmas ou desmintes que non te levas con Brais do Val? Por desgracia, sí que me levo. Vaya por Dios. Se algunha vez nos vedes nun bar... Podemos ver a última mensaxe que lle puxestes a Brais do Val? O último WhatsApp? Que di, sen lelo, solo a última frase que lle dixestes. A ver... Ou el a ti. Isto non está preparado nada disto, entón me parece maravilloso. Estou me sentindo como Jorge Javier. Xornalismo, xornalismo, xornalismo. Sincero, xornalista. É unha puta mierda, é unha puta mierda. A ver. Fatal, Juro que lle puxeches, hijo de puta, devuélveme a pasta. No, ojalá, para ir xogar ao tenis, e que non podemos. E... Cundo Val? Sí. Ese sí que nada bien vi. Acabaches peor do que pensaba. Nunca fomos. É unha cousa que leva 3 anos aí. Un día vi que botar un tenis. Imos ao tenis, non podo. Oi, eu tampouco. Ahora, cando queremos para unha cerveza, eso nunca é fallo. Si, Vale, pois nada, xa temos resposta a este comentario. Sinto que non fora máis salseroso, pero... Bueno. Vale, e agora comenzamos co programa. Se queredes apuñalo do Val, se vai dar máis contenido, eu, sabes, mentras non se o apuñalado. Non, ganábamos máis que vos odiarades e vos insultarades por internet. Ya. Pois, joder, entón, nada. Sinto moito. Se queres insultámonos en persona como Touriñán e Roberto Vilar. Veña, agora comenzamos co programa. O programa de hoxe é Historia por Gallejos. Chan, chan, chan. Gachos tostados. Vale, no programa de hoxe vamos a repasar feitos históricos de la superhistoria, da prehistoria e do mundo contemporáneo e de todo. E vamos a dicir como serían eses momentos se fosen protagonizados por galegos. Explico non para a xente, senón para ti, porque acabaste de enterar basicamente do que íamos falar. Porque dixemos que íamos preparar este programa e eu non sei por que uso o plural, porque só o preparo eu. Entón... Estás quedando cunha cara. Estuve moi ocupado. Estuve moi ocupado, sí. Bueno, entón, vou che dicir, feitos históricos
Tamén che Ajá. digo unha cousa, só pensei os momentos históricos, non pensei nada máis. Así que a partir de aquí imos ir dicindo como serían eses momentos se fosen protagonizados por galegos, vale? Ujú. Ademais, para que non o saiba, ti eres un experto historiador. Non diría Bueno, experto, experto. eres historiador. Tampouco diría historiador. Diría licenciado en historia e bueno. A mí darme un título. Así que esta é a tu salsa. Decir, bueno, a ver, Mi cuerpo decir, pide salsa. decir que eu son un historiador é como chamarlle a Morata futbolista. Pero bueno, sí. Pues bueno, vamos a ver. Imos ir ao principio de los tiempos. Ajá. Cando o ser humano se puxo de pé. Hostia. Tuve que buscarlo, dediqueille 5 minutos na revista moi interesante a ler que os primeiros Homínido. monos homínidos, como lle podemos chamar? Bueno, os primeiros seres que se puxeron de pé lle chamaban Australopithecus. A revista dá o que promete cosas moi interesantes. En principio, non. Pero bueno. Pois Australopithecus. Confirmas? Confirmo. Habría En principio. diría cosas aí, pero en principio confirmo. No, igual estoy Estamos equivocado. a comedia, veña. Vamos a comer, veña. Pois chamábanlle Australopithecus, que a mí en principio soname un pouco ao nombre en latín dunha gaviota. A gaviota do símbolo do PP, en concreto. Non vai un pouco aí a cabeza, non sei por qué. Tonterías miñas. Pero non, por entendo nada, eu creo que eu estou sin dormir, eu estou fatal, eu non estou entendendo absolutamente. Pero, escoítame, que ti non estás enterado disto. Os Australopithecus foron os primeiros fulanos que se puxeron de pé. A nivel didáctico non podo explicarlo mellor. Os primeiros fulanos que empezaron a poñerse de pé. E estarás de acordo que se descubriron en África. Non? Sí, sí. Hai máis ou menos 5 millóns de anos. 5 millóns de anos que a xente se empezou a poñer de pé. E ti este sábado vas a xente Claire e está a xente deitada. Me cago en tiola, que hai 5 millóns de anos que a xente estaba poñendo de pé, joder, aí avanzando na evolución. E ti vas sábado a Santa Comba e están tirados polo suelo que pero vamos a ver, non aprendemos nada. Fai 5 millóns de anos que o ser humano se puxo de pé. E por que ninguén lle avisou aquí con Rivera? Despois, bueno, O anterior Australopithecus non te escalé, non? a mí, no, se te parece, dedicolle 10 minutos a buscar. Vale. Na revista moi interesante só me salía Australopithecus. Bueno, pois imagínate que o Homo afarensis fora antes que o Australopithecus, non me acordo. Entonces, se o Australopithecus se puxo de pé, e che di que é un afarensis. Ou se non te pôs de pé, non eres Homo sapiens. Como é o tema? Vale. Ou unha Despois, cousa, o Australopithecus é famoso porque se puxo de pé. a ver, eu polo que lín, máis ou menos, si, empezaron a poñer de pé e tamén jateaban por os árboles. O sea, poquita exigencia, Aí aplaudíase calquer cousa, amigo. Puxose de pé, digo, hostia, aquí hai que facer máis monerías porque che aplaudan. Sabes que pasa? Que antes de ser Australopithecus que se poñen de pé, antes creo que eran andaluces. Andalucitecus. Porque chegan a ser gallegos e poñense de pé aos 5 minutos. Ti te crees que iban a pasar tantos millóns de anos? Ti te crees que está un gallego 7 millóns de anos esperando para poñerse de pé? Vai botar un rejo de cebolo. Quen bota o rejo de cebolo? Quen mete as galiñas para dentro? Un gallego non lle dá ansia para estar 7 millóns de anos. A ver se nos poñemos de pé. A ver se nos poñemos de pé. Non, hostia, parte de pé, punto. A funcionar. Aos 15 minutos de estar sentado, levantas o gallego e di, bueno, aquí xa estuvemos. Vamos. Claro, joder. Bueno, escoita, porque despois a cousa colle mellor, Despois do Australopithecus xa empezaba a xente a andar con máis alegría, con máis xalerosidade, xa empezaron xa non andaban polos árboles, xa andaban polo suelo, pero a dos piernas. E aí chamaronlle Homo erectus. Pode ser que isto sí que sea cousa dun gallego, porque sona a non hai huevos. Non tes collóns a chamarlle Homo erectus. Como que non teño collóns? Eu, cando tiña 15 anos, tamén era bastante amoretos. Tamén che digo unha cousa. Se hai un motivo que fai que si fora gallego, non? Si os fulanos estes da prehistoria foran gallegos,
Se hai un motivo que lle dá a un gallego a evolucionar ao Homo erectus e a poñerse de pé, ese motivo é ter as mans libres para coller unha cerveza. E ter sempre unha botella de cerveza na man. Ese é o único motivo que lle dá a un gallego en plan, a funcionar, de pé. Pues vouche dicir a realidad. E isto é a realidad. Puxáronse de pé para ter as mans libres, porque baixaron dos árboles, entonces puxáronse de pé. Unha, para ter as mans libres e poder facer cousas que máis, e outras, para poder ver ao longe. E iso tamén é típico gallego, puxose de pé, porque senón, desde a cantina non podía ver a orquesta. E entón dixo ao Moretus, me cago en Dios, é que teño que andar así. Entón, puxose de pé, pudo coller a cerveza, coller o puñado de cacahuetes e pudo ver a orquesta. E dixo, ahora sí, ahora é evolución. Ahora... pudo poñer solución e iso estar sempre erectus, tamén. Porque veo a orquesta e baixo e todo, e te vayas. Non iba por aí, iba por ter máis libres, pero bueno. Pero, claro, chamámoslle Homo erectus, podíanlle chamar tamén Homo cotilleus, porque así tamén a xexe é o que está pasando. Mira pa aí, que está na horta de Serafín, mira pa aí. O Homus Lozano. O Homus Patiño. Que é curioso que puxose de pé para cotillar e os de Salvame están sentados. De para atrás. Volveron ao Australopithecus. Bueno, despois desto... Matamoros, un pouco o Australopithecus. Que digo eu? Kiko Matamoros. A súa moza lévalle tantos anos que son dúas especies distintas. Un é Homo erectus e o outro é Homo Australopithecus. Pero Homo sapiens non é ningún, polo que sea. No. Homo saber ler, ese non le aplica. Despois desto pasou unha cousa super importante na historia, que é que o ser humano inventou o lume. Como sería se un gallego inventara o lume? Eu sinto que non chegar a cortar por estas cousas e vou facer un disclaimer. Non vou dicir todo mal, vale? E non vou facer absolutamente nada máis. Pero isto é o momento máis importante da humanidade e teño que corregirche. O lume descubre, se non se inventa. Inventar é o que faz ti na oficina, que te inventas as cousas dos compañeiros. Dios, está liados, aqueles dous, non sei que... Eu creo que había un fulano... Vamos a ver, a historia... Quen sabe o que pasou? Eu creo que o que pasou é que había un fulano dicindo: hostia, estamos comendo aquí todo frío, estou comendo aquí jabalí así, a dentadas, arrancándolle os pelos cos dentes, cando podía estar aí unha parrillita, unha churrascadita... Que podemos inventar? Eu creo que foi así a cousa. Pois como descubriron o lume? Sabes eso? Como descubriron o lume? Non canseime de ler a revista moi interesante. Non era tan interesante. Pois descúbreno. Pero se for un galego, como descubriría? Pois chegaría un tipo con mechero e diríalle: ai, tes lume, somos monos ou que hostia pasa? Sí, Antonio, somos monos. Me cago en Dios, pero somos monos, pero somos gilipollas. E todo isto un gallego faría por inventar o cocido. Que é curioso, por certo, vou abrir aquí un debate. É curioso como os alimentos, dependendo do que sean, cocidos están ben ou mal. Por exemplo, o cocido gallego, ben. Cocido, ben. O pan cocido, unha puta mierda. Quen me explica eso? A pataca frita, bien. A pataca cocida, mal. E a mesma cousa. Mierda, misterios, bueno. Eu creo que un gallego, imagínate, de que homo inventou o lume? Non teño ni puta idea. El homo lumus. El homo fuego, dillo el homo fuego. Era gallego. Creo que chamaban Charmander. El homo Charmander estaba con se fora gallego estaría con dúas pedras. Poñería así unha pouca isca, sequiña, e estaría con dúas pedras. Tas, fumando, e co pitillo encendido, non, me cago en Dios, se houbera algo que lle pudera arrimar. Eu creo que se fora gallego, o que inventou ou descubreu o lume, sería por este rollo de aparta de aí, me cago en Dios, que non tens ni puta idea. E aí se descubriría o lume. Sabes que o lume, é unha teoría, os homínidos
Xa se está poñendo culturetas. É que non te No. podo ver delante, de verdade, Que imagínate, cae un rayo nun árbol e Que prende non importa eso? Hostia, os monos que están ali e din me cago en Dios, pero eso está de puta madre, porque está calentito, podelle botar unha costilleta, podelle facer así ao guepardo e non che comas crías, que levo 3 fillos este fin de semana. Entón, confirmamos que a Pantoja non quería o lume. No, a Pantoja apago, a Pantoja chámalle el bombero, porque apaga todos os lumes. Que me veño o que parvo comer as crías, que me cago en Dios. A Pantoja poñía a dormir aos bebés fora da casa, en plan, e se aquí pasara algo, pois ven o lume e os pavos din, hostia, isto está de puta madre. Entonces ao mellor tiñano e o que tiña o lume era o campeón. Entonces o lume son os cartos de agora. Entonces o que antes tiña unha antorcha era o puto Amancio Ortega. E dicíalle, a ver, nenos, cosed aí unhas camisetas. Ai, ai, ai. Morreu. Ai, iso é normal. Pois eso. Vale, Entonces, acabaste. claro, no, despois apagouse o lume. Porque É que se... Joder, hai que ser tonto, só se lle paga o lume. Que Claro. supervivientes, joder. A que máis lle paga o lume? Este é o que dixo, ademais, os supervivientes teñen que follar uns cos outros. Entendo, o sea, entendo, ou mandan che fazer as pruebas estas, que non teñen que fazer pruebas. Hostia, tuve que ir fazer a prueba, olvideime. Os homínidos non tiñan nada para facer. Non é, hostia, despisteime en TikTok e apagouse o lume. Non, Moncho, me cago en Dios. O único que tiñas que facer era mirar po lume e apagouse. É que non podes ser máis burro. E claro. Imagínate eses pobres homínidos aí en plan. Bueno, Moncho, imos ir cazar. Ti, como eres inútil para cazar, quedas aquí pendiente do lume. Vas estar pendiente do lume. E vos ide tranquilos, ide tranquilos. Ter leña? Teño leña. E apagas o lume. Ben chegou a cousa, Porque non estaba a miña abuela, que a miña abuela prende o lume e se apaga hasta 50 millóns de anos despois. Que a señora está aí unha costumbre andarlle metendo leña al fuego para dentro, así non hai tractores que cheguen. Non, carallo. Eu unha vez cheguei a casa, estaba a miña abuela metendo o remolque do tractor dentro da cociña de ferro. Coño, ven, coño. Pois o caso é que apagouse iso lume. Sí. E hostia, primeiro mataron a Moncho. Por qué? Porque lo que fuera. Pero por eso che dixo, o que se lle apagou o lume, ese non era gallego, eso che dixo. Non, carallo. Pois imagínate, tiñan un primo de Barcelona e dixeron no cuidado do lume e apagouse. Volveron, mataron ao primo de Barcelona e dixeron, hostia, sabes como está buenísimo o primo de Barcelona? Churrascadito, así por fuera, para que tenga a piel crujiente. Vale, e agora que facemos para que volva a haber lume? Esperamos a que caia un rayo? Ou a que prenda lume de por sí? No, temos que aprender nós a facer lume. Entonces, colleron varios sistemas. E dixeron, a ver, Gabriel, ti como notas máis calor? E eu noto moito calor facendo unha pera. Cando fago así, noto moito calor. Entonces, colleron un pau e se hizo fuego. E aí é que lle debemos o lume aos pajilleros. Entonces, a humanidade sobrevive gracias ás pallas. Vale, pues nada, despois desto, que estudiamos na Universidade de Oxford, vamos ao seguinte punto da historia. Damos un salto brutal. O descubrimento de América. Como sería o descubrimento de América se o descubriran galegos? Non descubrirían, joder, porque dirían, se estamos ben aquí, para que me cago en Dios, imos ir para? Me cago en tal. Se hai gallegos que botan toda a vida, indo á mesma taberna, non cambian de bar, que carallo van cambiar de continente? Se fora por os gallegos non se descubriría América jamás. Discreto. Veña, O gallego como sería o descubrimento de América? O gallego é aventurero. E como descubriría América un gallego? No, é que Cristóbal Colón era gallego. Bueno. Cristóbal Colón é galego. Cristóbal Colón é máis galego. Quen dixo eso? Aprendéstelo no Atrápame se podes. Vouche razonar.
Cristóbal Colón é máis galego que as tanxugueiras facendo un caixe de camariñas. Porque o tipo, isto é 100% real. O tipo dixeronlle, e dixo, vamos a ver, quero ir á India. E todo o mundo está indo á India por abaixo, dando a volta toda. E dixo el, eu sei, eu vou por un sitio que é a mellor carretera, e tardo menos, e vou ir pola volta. E entonces, foi pola volta e claro, pasaban os días e non había terra. E dixo, Cristóbal, e eu creo que había que dar a volta, Cristóbal, e el, no, é por aí, é por aí. E Cristóbal, me cago que... E Cristóbal iba para a cama, para o camarote, e decía, me cago en Dios, non é por aí, pero ahora jódeme máis, darlles a razón que morrea. Prefiero morrer afogado. E chegaron a tierra. E de repente chegaron a tierra e creo que chegaron a, non sei, a Cuba ou onde estes. E dixo Cristóbal, vedes, que? Monas da Virgen. Chegamos ou non chegamos? Cristóbal, isto non se parece en nada a India. E ese tipo se están tomando ron Barcelona con Coca-Cola. Creo que non son hindús, que son hindús. E por eso Cristóbal Colón é gallego, porque non dá su brazo a torcer jamás. E Cristóbal Colón fixo unha cosa moi interesante, que descubreu América, estaba nas islas do Caribe, e só se lle ocorreu unha cousa que só se lle ocorre ao gallego, estar nunhas islas do Caribe, e podendo esclavizar e facendo o que che sala dos huevos, vivendo unha vida idílica, e dixo, vou volver para Galicia, a ver, a que me chova, e a estar 6 meses de inverno. Non vai o gallego. Vale, pois con estas dúas teorías deixámoslo aí. Siguiente feito histórico. Que non sei... Bueno, non sei el orden cronológico, pero non pasa nada. Napoleón! Napoleón, como sería a historia se Napoleón fose galego? Pois o último que faría sería invadir Rusia en inverno. Diría, vou en verán, joder, que no inverno ven a xiada, jódenos as tomateiras, hai que poñer unha rebiquita, non aguantado no frío, que pensades que sodes de Lalín, e sodes de Pontevedra. Entón non invadiría sitios fríos en inverno. Jamás. Jamás. Se fora gallego, tería as cousas claras. Se fora gallego, ademais, non invadiría. Sabes? Iría poñendo cousas na leira do outro e... sempre fui así. Cristóbal Colón, que... sabes a cita máis famosa de Cristóbal Colón? Isto conto sempre. Cristóbal Colón tiña unha muller, que agora non me acordo o nombre, porque son normal, pero bueno. Cristóbal Colón... Poñémoslle Carmucha. Napoleón tiña unha muller. E ele iba por aí de guerras. Que eso sí que é moi gallego, o de ir traballar para fora para non aguantar a muller. Napoleón, a ver si... a ver si va a ser de carcardía, Napoleón. E Napoleón mandoulle unha carta a súa muller con a seguinte frase. Vivían en París. E mandoulle unha carta que decía: mañana llegaré a París. No te laves. Porque a Napoleón gustaba o que vai sendo el aroma del campo. Vale, siguiente feito histórico, damos un salto no tempo grandísimo. A Gioconda. Cando Leonardo da Vinci pintou a Gioconda, se fose gallego, como sería? Eu creo que en vez da Gioconda pintaría unha vaca frisona. Eu creo que se Da Vinci fora gallego, en vez de pintar a Gioconda, o que facía era plantar unhas maceiras, plantar un arrexeiro, algo que dé a productividade, que se pueda comer. Porque a Gioconda sí, está moi ben. Sabimos todos que Da Vinci, que moi ben, unha fulana, adelante, hai outra aí ao lado. Dame cosa de comer, de meter a papar. E perdeu o tempo, que Da Vinci inventou moitas cousas. Por exemplo, inventou o seu famoso código, o código Da Vinci. O libro, dices? Non sei. O código Da Vinci, Dan Brown. Bestseller mundial. Da Vinci, que é... Se Da Vinci, claro, se Da Vinci fora gallego, por exemplo, que tiña Da Vinci? Da Vinci era gallego, porque que tiña Da Vinci? Que inventaba. Hai xente que invente máis cos gallegos. Unha,
todos os veciños teñen outro. Eso é así. Todo anda con aquela, co tal. E despois, quen non ten un veciño que ao mellor ten un muiño de vento na casa? Que dis ti, mocho, que plantastes aí no medio de eira un muiño de vento? Inventei, eu. É que eu creo que sí, é moi de inventar cousas, non? Eu, por exemplo, meu pai inventou un jaliñeiro portátil. Pode ser meu pai Leonardo da Vinci? Hostia, podría ser teu pai Leonardo da Vinci. Podría Leonardo da Vinci inventar un jaliñeiro portátil? No. Se non estaba millonario ahora da Vinci. Pero se fora gallego, sí. Que dis ti, como funciona un jaliñeiro portátil? É fácil. É un jaliñeiro que ven sendo unha estrutura con unha redilla, unhas rodas, de ti vas movendo pola horta adiante, as galiñas sempre están nun cerrado, pero vanche picando na erva, sempre colocando as donde ti queres. Non está mal, Usou alguna vez? No. Pero está aí. Está inventado? Sí. Está patentado? Nunca lo sabremos. Teu pai utiliza a patente garrote. O que lle copia a idea reventa un garrote no lombo. Este papel loco. Vale, segundo feito histórico. A chegada do home á lúa. Se fosen galegos, ninguén diría que foi unha montaxe. Dirían, é cando pasou arriba pa ir. Claro, se os astronautas que chegaron á lúa a primeira vez, os que chegaron dixeron, este é un pequeño paso para el hombre. Pero, como é? Un gran salto para a humanidade. Más ou menos. Sí, estaba perfecto. Oi, este é un pequeño paso para el hombre. Se foran galegos, aterrasarían a nave e dirían, mi madre, que é muitísimo tipo para aparcar, macho. O primeiro que faría sería mirar se a terra é boa para sementar patacas e unha churrascada para celebralo. Eso sería o que farían, se foran galegos. Uno tras outro. En vez de clavar unha bandeira, iría unha vara das xudías. E isto xa aprenderá. Cando tipo puxo o pé na luna, se fora gallego, diría, aquí están os meus huevos. Aunque existe a bandeira, en vez de poñer a bandeira do país, se fose galego, poñería a bandeira do Deportivo, joder. Claro. Ou do Real Madrid, o que sea. Do que lle gusta él. Pero como que lle pon na fachada. Claro. Despois, se tuveran algún problema na viaxe, en vez de dicir, Houston, tenemos un problema, dirían, Antonio, curva a la derecha más. Eu creo que en vez de Houston tenemos un problema de diñe. Me cago en Dios, imos vendidos, imos vendidos. Que nos metestes aquí, como vos non tendes que venir, no, desde aí dos sofás e todo moi ben, que te vereu aquí, me cago en Dios, la madre que te pariu, hijo de puta. Andaches máis inútiles que había, joder. Ai, espera, que me están oindo. No, sí, bien, por aquí bien. Esto no me gallego. ¿Sabes qué? Esto es súper importante, súper gracioso. Y esto confirma que eran galegos. Eran 3. 2 salieron a la superficie lunar. E o outro dixo, bueno, carallo, bueno, xa veréis. Que hai para ver? A luna non é nada, joder. Xa veré que hora hai fútbol. Está o Real Madrid no campo do Rei, cando acaba o partido xa baixarei a ver a luna. Xa vexo pola ventana, coño, que hai para ver a luna. Tanta luna bastante virgen. Se fora unha actuación de Xil Ríos, aí bajo, hostia, aí bajo, e aplaudo, pero a luna, que lle aplaudo a luna. Estades chalados con luna e hai o mismo que hai en Portugal. Hai o mismo, exactamente, nada. Pues según link na Wikipedia... Non me gusta decir que link na Wikipedia. Según sei, chegaron á luna ás 2:56 da madrugada. Aí onde se ve que non son gallegos, porque se foran gallegos collían a autopista, cobraríanlle 250 euros, pero collerían a autopista e chegarían en 15 minutos. E estarían pa comer. Todos orgullosos. Que che dixen? Che dixen que estábamos a 56. E vamos estar ás 3, me cabre. Porque o gallego moito de canto che la ver en coche a Madrid?
A ver, levar leva 5 horas, a mí lévame 3. Pero bueno, seguimos repasando momentos históricos da humanidade. E o seguinte momento histórico que imos repasar é cando Lola Flores dixo: si cada español me diese unha peseta. Que para mí está a altura de chegar á luna, para min. Pienso si una peseta diera a cada español, pero no a mí, a donde tienen que darla, quizás salía de la deuda y después yo no sé, me iría al estadio con todo lo que han dado esa peseta o esas 100 pesetas para tomarme una copa con ellos y llorar de alegría. Si me dieran una peseta, después me iría a tomar una copa con ellos. Aí ves un pouco que podría ter genética gallega tamén. Vale, que pasaría aquí neste momento se Lola Flores fose galega? Non pediría cartos aos españois. Meteríase na Deputación e xa iría ela gestionando. Se Lola Flores fora gallega diría: eu non quero nada de ninguén. Eu xa morrerei de fame, pero limorna non quero. Eu teño traballeino. Se Lola Flores fora galega, non diría: si cada español me diese unha peseta. Se Lola Flores fose galega, diría: se cada gallego puxera unha peseta para as festas, traíamos ao combo dominicano. Eu sei o que se en vez de Lola Flores fora Carla, diría: si hai 50 millóns de españoles e cada español me dá unha peseta, serían 3.000 euros por 2. Me llevo unha, sería 73 e ao final perdo Carla. La reina de la matemática. Si soy. Recordemos que Lola Flores pedía unha peseta porque tiña unha deuda con Hacienda e pretendía que lle pagaran os outros. Pasou o mismo Shakira, que pretende que lle pague Piqué. Fanática de Shakira por sempre, Que Sobre todo de Shakira Morena. Shakira Morena, la mejor. a mejor, sempre. Que tamén é a mellor Lidia Lozano, a Lidia Lozano Morena. Non se conoceu nunca. Por eso es la mejor. Vale, siguiente momento histórico. Cando se comprometeron Leticia Ortiz e o príncipe. El cariño de los reyes y por supuesto el ejemplo. Déjame terminar, dille, que está falando, interrumpe o príncipe Felipe, dille, déjame terminar. Agora dillo, pero que zapatilla. Claro, Leticia Ortiz, a reiña Leticia Ortiz, se fose galega, non diría: déjame terminar. Se fose galega, Leticia Ortiz diría: falas ti todo, mano, falas ti todo, se falas ti todo, calo, porque se falas ti todo, porque a ver, que tamén se falas ti todo, bueno, pero pues xa falas ti todo, no, falas todo. Básicamente. Básicamente. Se Leticia fora galega, o rei non se atrevía a interrumpila. Sería o que non había esta posibilidad. Diríalle: podo falar, cariño? Veremos a ver. Que recordemos que Leticia Ortiz sabemos a 100% que non é galega porque está máis delgada despois de casada que antes. Eso un galego non o concibe jamás. Non hai un solo galego que se case e adelgade eso. Non se conoce na historia, ni no Australopithecus, ni un Homolensis, ni nada. Pero eso é porque hai unha noticia que di que se estás namorado, que colles kilos. Sí. Está namorada. Eu conozco xente que está namorada colleu kilos. De cocaína. A mí gustame moito. A mí gustame moito pensar na teoría de que Leticia Ortiz é galega e está metida na monarquía para destruíla desde dentro, como unha película de Netflix. Así, de superhéroes, sabes? Vale, seguinte momento histórico, superhistórico. Ademais, foi no mesmo ano. Ao mesmo ano que se comprometeron os príncipes, Aznar dicía: estamos trabajando en ello. Igual non foi así exactamente, vou non puñer. Bien, estamos trabajando en ello.
Y hemos dedicado tiempo ayer por la noche y esta mañana a trabajar en ello. Se Aznar fora gallego, non diría, estamos trabajando en ello. Se Aznar fora gallego, diría, tranquilidad, take it easy, xa está mirando o meu cuñado por eso, mentras tanto vamos tomar un vermú. Que fago eu? Aquí tú foi, estaba a andar e Bush. Si Aznar fora gallego, diría, estamos trabajando en ello. Bueno, estou traballando eu, porque este inútil non mal para nada. Non me entende, non? Este gallego non entende nada. Este é máis burro que levar patadas nos collos, pero hai que telo porque é o que manda aí. É o mismo que lle din que é o mismo que contestan os presidentes da comisión cando lle din que orquesta ides traer este ano? Estamos trabajando en ello. E ademais que din, pero por que fala así? Veu de fora, e lo, de onde é? No, é de Coristanco. Fora, pero... Siguiente momento superhistórico. Isabel Pantoja. Cando di, no me vas a grabar más. Es mi casa. Todo eso es mi casa. No me vas a grabar más. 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 O único que me quedei no vídeo é que saleu moi bueno o Renault Megane ese que había atrás. Se Isabel Pantoja fose galega, non diría, no me vas a grabar más. No me vas a grabar más. Se Isabel Pantoja fose galega, diría, isto para cando o botan? Vamos a familia. Mira a cousiña, como se fai perder público a luar. Se Isabel Pantoja fora galega e non quixera que a gravaran, na grabada. E ese señor agora tiña as marcas dunha roda de trator no peito, porque lle pasaba por riba co trator e venga, amigo. Vale. Outro momento histórico. Cando Chenoa saiu en chándal a dicir que rompera con David Bisbal. Se Chenoa fose galega, iría á peluquería, cortaría o pelo, poñería unhas mechas color fantasía e iría cas amigas a Santa Comba a beber Cuba Libres hasta perder o conocimiento. Non sairía en chándal a chorar. Vale, outro momento histórico. Cando o rei lle dixo a Chávez, por que non te callas? ¿Por qué no te callas? Por favor, no hagamos diálogo. Han tenido tiempo para plantear. Se o rei fora gallego non diría, por que non te callas? Se o rei fora gallego diría, que che veño a ti, gilipollas? Se o rei fora galego diría, e non calarás, me cago en Dios. Outro momento histórico increíble na historia da humanidade é que sairá nos libros de historia, e de feito creo que xa sale. Es como si hincharas un globo a un niño. Pero que te ha parecido poco. Y me mareé y me cago al suelo. Pim, pam, toma las hitas. Pim, pam, tómale quesitos, di o fulano. Que pasaría se este tipo fora gallego? Se este tipo fora gallego, nunca o pillaría a policía, porque iría polas pistas de monte e ahora estaría tranquilamente dormindo na casa. A vida por listos. A vida por listos. A vida por listos. Se este tipo fora gallego non diría pim, pam, tómale quesitos, que diría? Por exemplo, pim, pam, toma licor café. Non lle facía falta máis licor café, eu creo que xe iba a acelerado, el. É porque o gallego diría, pero que hostias son casitos, cacallas de vella. Non, Antonio, son uns conguitos. Bueno, o mesmo para aplastado. Claro, este o que pasa que se nota que é da fora, porque para a Guardia Civil fai no soplar e fai o chulo. E di, pim, pam, toma los quesitos, soplo aquí, que tal. Se fora gallego diría, isto era como un cacho de empanada, dou as volteretas e fago o pino e así baixame, dou 0,8 e con 0,8 deixame ir. Ti xa foches moi longe, xa ches cacho de empanada. Hai xente que, se o para a policía e ve que vai dar positivo, o que vai a comer erva. Que din que lle baixa, non sei se alguén comprobou que non o vise, pero... Sí, que poñer nos comentarios. E, bueno, en principio estes serían así os momentos históricos a modo de resumo da historia da humanidade.
Non sei, se vos gusta que fagamos este repaso histórico, deixádeno en comentarios, volveremoslo a repetir. Se non, nos repetiremos, se é unha puta basura, pues borrámoslo, listo, aquí non pasa nada. Así que nada, podenos seguir nas nosas redes sociais, en Spotify, en ebooks, en YouTube, e en TikTok e Instagram. E teño que sacar ao bicho que xa despertou da sesta. Así que, por min, xa estaría. Chausillis. Chausillis.